superheroína. Voullelo dicir ao avó e á aboa. Zembechiti. Ven aquí agora mesmo. Parece que non son a única castigada Ofreceronvos ás 4 esta grande oportunidade. de traballar gratis. Levo semanas observándovos atentamente. Soy o super equipo de élite que necesito para axudarme a salvar de Cabungo, Sampés, Encoso, Te en libro. Xuntas, posuídes. Oh, eu quería ser deliciosa. Atacaremos Lusaka. Con esas rapazas anuladas. Non me venceré de... Home, Croco, non podo. Un desastre máis que se ceba con Lusaka. Así non vou salvar o mundo. Apártese desas amigas súas. Non podo con todo. Como? Pensaches que ia ser soa? Somos un equipo. Para sempre. Hai que poñerse en marcha. Non podemos separarnos xa. Isto vai ser a batalla do século. Equipo 4. Non intentes chegar a todo, eh? Non podes ser unha superheroína.